Terceira das 4 xornadas de folga das traballadoras das residencias. No Salnés, a xornada de protestas arrancaba en Vilagarcía cunha concentración ás portas do centro de Servisénior. Co apoio da CIGA reclaman a negociación dun novo convenio colectivo. Estamos evidentemente demandando un convenio colectivo xusto para as traballadoras, onde haxa un salarios evidentemente que estén por encima do SMI, porque a día de hoxe están a gran maioría por debaixo do SMI, que haxa unha reducción de xornada, que haxa unha solución coa compensación de festivos, porque cando falamos de festivos falamos de que estas traballadoras traballan de lunes a domingo todo o ano e que, polo tanto, os festivos teñen que ser compensados de unha maneira, ou ben en tempo, ou ben en cantidade monetaria, pero que evidentemente que sexa unha saída xusta co tema da compensación de festivos. Denuncian que polo de agora non houbo ningún tipo de avance, piden que a Xunta medie no conflito. Estamos, que xa fixemos en outras ocasións, estamos a Xunta e a Conselleira da Política Social, a Conselleira Fabiola, que medien este conflicto e que de alguna maneira sente a patronal para intentar evidentemente negociar e ter unha saída xusta para as traballadoras. Nas concentracións desta xornada participaron traballadores de distintos centros da comarca, insisten en que a súa situación é insostible. Isto non é unha broma, non é un capricho, é unha necesidade. Isto vai cada vez a peor, cada vez a xente, hai menos xente, a xente que a pouca que hai que tal vaise para o servicio de sanidade público e cada vez costalle máis contratar xente, polo cual están todos os turnos con personal de menos, estamos sempre a menos, a xente collendo baixas e seguimos peor que nunca, o sea, cada vez vamos a peor. Despois de concentrarse en Servisénior, trasladaron a súa protesta á residencia Divina Pastora, tamén en Vilagarcía. Xa ao mediodía remataban esta xornada de folga con outra concentración diante da residencia Domus Vi de Ribadumia. Avanzan que, despois da cuarta xornada de folga, estudarán novas mobilizacións pro mes que ven se non hai ningún tipo de avance. Temos unha xornada máis de folga, que é o día 21, unha vez rematado esa xornada de folga, se evidentemente non hai nada por parte da patronal, evidentemente nos reuniremos e teremos que convocar máis días de folga para o mes vindeiro. E din que as concentracións celebradas esta mañá poderíanse ter feito en calquera outro centro privado da zona porque denuncian a precariedade laboral esténdese por todo o sector.